Queridos Reis Magos, creo que este ano me portei ben. Fun aplicada na clase e obedecín os meus pais, pero vou vos dicir toda a verdade. Escapouseme algunha palabra fea e suspendín as mates este trimestre. Prométovos que as sei recuperar. Este Nadal non vos vou pedir xoguetes. Teño un montón deles e mamá di que os que non queira pode enviárllelos aos nenos que non teñen en África e Ecuador. O outro día vin na televisión que camiñan descalzos. É raro que estean tan felices. Mamá di que non botan en falta o que non coñecen. Creo que Baltasar é o rei que mellor me pode axudar porque é o máis maior e o que máis sabe de cousas de pais e avós. Non vos enfadedes, Melchor e Gaspar, tamén vos quero. Querido Baltasar, os meus pais andan sempre cabreados e discuten no ascensor, para que eu non os vexa. Tamén cando cren que durmo. Non sei se é porque fixen algo mal. Non me atrevo a preguntárllelo. A min dame moito medo cando mamá chora e papá marcha e non sei se vai volver. Volve un pouco raro e mamá gritalle que non beba, que o vai botar da casa. E logo chora moito e penso que nunca máis vai emberrar. Non sei que facer para que todo sexa como cando íamos xuntos ao cine e comíamos flocos de millo e papá facía chistes e falaba como a Cantinflas. Agora quérenme igual e mercanme moitos agasallos, pero semellan tristes. Rei Baltasar, prometo facer o que ti queiras se consegues que meus pais se queiran un pouco, aínda que non rían. Non quero que perexen, prometo estudar máis ca nunca. Non sairei ao recreo se queres. Vou dar todos os xoguetes e a Barbie cristal nova aos nenos que non teñen. Total, eu xa non son tan pequena, xa teño 12 anos. Vouche enviar unha redacción que fixen no cole a ver se che gusta. Tituleina O mar e as gaivotas. O mar é un gran charco de auga que cobre partes da terra. No mar un pódese bañar ou xogar. Sobre el nadan os barcos, gamelas, buques e transatlánticos. As gaivotas tamén nadan e divértense salpicando e co seu pico cazan peixes. O mar e as gaivotas son dúas cousas tan lindas que non sei explicalo con palabras. Despistados Reis Magos, hai 20 anos que non vos pido nada. Daquela, meus pais tardaron en separarse en 2 meses. Cando perdín a primeira das inocencias, desveláranme que leran a carta aos reis e que o seu disimulo fora maiúsculo. Meu pai incluso volvera a facer chistes puntuais e ambos os dous esforzábanse en bicarse como a dementes en público. Nada crible. Todo polo meu ben. Agachando o odio do que eran presa. Miña nai morreu dun cancro diabólico que a tombou sen tregua na cama. Meu pai non refixo vida con muller nin parella ningunha. Hoxe, 20 anos despois, pídovos por outro matrimonio, polo meu matrimonio, para que continúe o remate de xeito menos traumático posible, porque xa non teño forzas para disimular infidelidades das que son testemunha e mentiras piadosas que pretenden non ferirme. Estou fatalmente enamorada, obsesivamente pendurada do latexar do meu home, cada día máis alleo e que creo descoñezo. Deus sabe que loitei por facerme respectar, pero o instinto animal que o corroe fai que ame a outra muller. Xa son 5 anos, apenas se ven, cada 6 meses, fugazmente, despistándome coas coartadas amigas. Iso é o peor, que non temen a distancia. Ben dentro de min, sei que o amor é perdurable no tempo e que cando el me fala de amor, falalle tamén a ela. Cando aperta o noso fillo, sinte o fillo doutro ventre. máis anárquico e atractivo, máis experta e loitadora, unha muller que asumiu o papel secundario e fixo mutis cando soubo que nos créditos da película xa non ia figurar ela. Por tempo, aguante e ficción social, eu fun e son a súa muller, lexítima. Ampárame a lei, as amizades de renome, o meu peso social e o amor que lle profeso. Despois de 5 anos deime de conta de que iso non basta. Farteime de ver os presentes inamovibles dela no noso salón marital, libros asinados cun quérote derrotista e con azos de eternidade, unha foto feita a nacos nun caixón e aqueles 2 malditos barcos de banista, agasallo prematrimonial inconsciente, tallados con ambos os seus nomes.
día e noite, chorando e rindo, acariño as dúas gamelas e envexo a complicidade infinda e kilométrica que os imanta e afasta armónicamente. Son unha mesma persoa. Eu estou casada cos dous. Cando el compón unha melodía, faino para ela. Cando ri, pensa no pracer dela. Cando me fai o amor, toca outra pel. Fun o camiño restante co que facer o soño realidade. Houve un tempo no que o chantaxeaba e ameazaba con suicidarme se me abandonaba. Eu remataba no hospital. Dáballe igual. Sospeitosamente un día propúxome casar. El, que nunca crera niso. Abriume, tras 15 anos de relación, a súa casa, segredos e confesións, sen máis manifestos que unha aperta e un choro fondo, longo e continuado. Nunca preguntei. Sospeitarei toda a miña vida dela. Abandonouno. Pero, se así é, por que se ven cada 6 meses puntuais e el segue feliz ao meu carón? Egoísmo, dependencia, comodidade. Probablemente un pouco de todo e nada, en definitiva. As cousas son revisadas polo tempo, que lles confire un selo de garantía de futuro. E o tempo, probablemente, acordou que o noso matrimonio era o mellor. Non quero ser máis a muller lexítima, compartida. Quero ser como a outra, censurada e ilusionada co próximo encontro, sempre ensarillada de tramas de seduccións coas que derrotalo. Rei Baltasar, sei que el non quere un divorcio teigado de murmuracións. Sei que a súa vida é cómoda, e todo mo debe a min. A estabilidade, o fillo que temos, o protocolo exquisito que todo o envolve. Pido para a noite do 5 de xaneiro que todo remate ou comece, sen pasado ni lembranzas. Ansío penitente poñer unha fronteira entre eu e o resto do mundo. Prometo seguir sendo unha boa nai e unha pésima cómplice. Cibernéticos Reis Magos. Desexo vehemente unha lipoescultura coa que acalar as bocas que din que os anos podan os derradeiros atrativos deste estandarte que son eu, impávida, gravitando entre recordos. Hai 20 anos que o rei Baltasar acordou o meu divorcio como ruptura e comezo dunha vida nova, fronteiriza, arriscada. Frecuentei relacións dementes, desesperanzadas, con casados, divorciados, putañeiros, moteiros e ingresei en diferentes psiquiátricos da provincia. Intoxiqueime con 1000 sustancias adulteradas, pero sigo viva, desgraciadamente. O meu marido tentou volver comigo e definitivamente marchou con outra. Non con ela. A ela seguía vendo cada 6 meses, puntual. Por riba de conferencias, actos e casoiros os que son invitados. Cada 6 meses, precisos como os funerais, lembran o que puido ser e non foi. Xa non pola miña intrusión esporádica, senón polas decenas de persoas que codifican as súas vidas. Son fiéis a esa cita máis que os seus propios fillos recoñecidos ou bastardos ou non natos. Fiéis na distancia. Algún día volverei con el, agora que sei que eu non era o Penedo onde ambos encallaron. Baltasar, non esquezas de ruir o matrimonio actual del, para que todo volva canto antes aos inicios. A ela e a min, como nas orixes, cando todo era normalidade e eu cegueime coa traizón.